Imos con entrevista xa. As eleccións municipais abrieron en Galicia un novo panorama político que estes días está ainda sen concretar en dos nosos concellos. O BNG sacou 11 maiorías absolutas, 12 relativas e ten posibilidades de gobernar noutros 30 concellos galegos. Nalgún deles mesmo dixe que co PP E para isto falaremos agora mesmo Este resultado es cualificou o so día despois da selección Su so seu líder de dignos e aceptables Guillerme Vázquez, atribuida a perda de máis de 50.000 votos Con respecto de 4 anos A crise económica e a un contexto favorable Dixo o ascenso da dereita Agora é momento de falar de pactos De acordos de goberno e de máis Para analizar estes datos, polo miúdo está xe con nos con novos días O ceiro nacional do Bloque Nacionalista Galego Guillermo Vázquez, moi vos días, se benvido días. Eh, ben, a última hora eh, Que tanto o PSOE como o BNG recurriron non xudicialmente ante o Tribunal de Xustiza posibles irregularidades no reconto de Santiago. Xa houve unha reclamación previa xusto despois das eleccións, uh, pero a Xustición Electoral non lle dera razón. Consideran que aínda poden manter o goberno municipal en Santiago. No, vamos a ver si se se fai a reclamación e afán os dous grupos políticos tamén o Bloque Nacionalista Galego porque consideran que teñen base objetiva para facer esa reclamación, polo demais, evidentemente, decidirá, en este caso, pues, o tribunal que teña que decidir. Claro. Porque o caso é que vai en dúas mesas electorais, non? Bueno, As eles que están cuestión... eh, observan eh, irregularidades e, naturalmente, tratan de que se resolvan convenientemente, en este caso, a través dos canles que están previstos na lei. Uh -huh. Ao que certo é que retrasará a toma de posición de... Bueno, pero eso vai a suceder en este caso e tamén en outros no Estado uh -huh. español onde se van a producir tamén este tipo de reclamacións. Cal é a valoración xeral que se fai de ser resultados electorais do 22M logo de 15 días, 16 días, xa despois dunha valoración máis repousada, xa despois de ter en pues, mente, supoño, os pactos, distintos pactos ou non pactos en Galicia. Pero vamos a ver, os resultados son os que son e despois de 15 días siguen sendo os meses non? E polo tanto nos, e eh, eu digo que temos 261.000 votantes os que teño que agradecer dende de aquí, pois pues, que nos teñan expresado o seu apoio, 16,5% e posibilidades de goberno como vostede dí, pois pues, en unhas 30 eh, 30 vilas e cidades, non? Ben, a partir de aí xa non nos vou a calificar a estas alturas, no? En calquer caso son así de objetivos e polo tanto, bueno, pois pues, a partir desde aí, non o que teremos que facer e faremos, e intentar que eh, facer cousas mellor para que ese apoio eh, se incremente, apoio ao Bloque Nacionalista galego se incremente. Uh -huh. uh, chaman estes resultados a cambiar algo no seu do partido, unha reflexión oh, interna? Sí, no, naturalmente, eu, desde logo, son moi pouco autocomplacente eh, conmigo mesmo e que a actividade política en xeral, nos temos que facer o esforzo eh, necesario, colectivamente entre todos e todas, para tratar de que, bueno, de que o incremento do apoio, en neste caso electoral o bloque nacionalista galego pois pues, eh, se produza ¿no? nun contexto que evidente, non vou a descoñecer nin vou a negar que difícil, que é complicado e un contexto pois, pues, en toda a Europa que sigue unhas tendencias efectivamente que están a vista de todos. Non? ¿eh? Unha voz forte dentro do partido, Francisco Rodríguez eh, xa dixo que este resultado se debían a unha eh, comiñas, excesiva acomodación. Bueno, esa é a opinión de Francisco Rodríguez en calquer caso é a relación que fago é a que estou facendo en este momento e dentro do bloque nacionalista galego como vostedes sabe, pois pues, efectivamente hai opinións diferentes, todas elas respetables. ¿eh? Uh -huh. uh, houve según enquisas este fin de semana, publicaron tanto El Mundo como El País, dous xornais de Madrid publicaron enquisas nas que reflicten que o BNG manterase de cara a Xerais. Bueno, nos temos que facer o esforzo porque eso se xa así, na medida do posible tamén incrementar o apoio, as enquisas, enquisas son, pero a realidade eh, objetiva que se produza no día das eleccións, no? nos temos que facer un esforzo, a mi parece que as eleccións Xerais son moi importantes, no sentido de que, bueno, eh, se xoga un o ser ou non ser eh, en fin, no marco do Congreso dos Diputados en este caso, pero tamén desde o punto de vista de Galiza, na nosa opinión, é moi interesante a presencia do BNG pues, en ese ámbito. ¿no? Eu, de logo, tive en ocasión de estar durante oito anos nesa Cámara e podo decir que, efectivamente, o Bloque Nacionalista Galego é e hai que decirlo así, que en pon ali, en fin, na debate, a discusión, os problemas eh, deste país. Pero bueno, as enquisas non deixan de ser enquisas e en calcar caso, a nosa responsabilidade é fa facer o traballo ben para que a xente confíe en que a representación do BNG no marco das cortes, pois pues, sexa boa eh, para defender os seus intereses, esa é a clave, no. Uh -huh. Imos a abrir agora unha página, a página de pactos non pactos. Eh, vamos a ver, hai algunha posibilidade de, de que o bloque pacte co Partido Popular en algún concello galego? Bueno, eu non vou entrar na casuística concreta, en calquer caso o Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego definiu a súa política de pactos eh, por activa e por pasiva temos repetido que por nós non gobernará o Partido Popular, non por ningún presuicio especial simplemente porque non temos de logo ningún elemento de logo que poida achegarnos a, en fin, a, que demos o apoio ou permitamos o goberno do Partido Popular, no? E a partir desde aí, pois eh naturalmente es trazada esa línea pois a partir des aí eh o que estableceremos son alianzas con outras forzas políticas, básicamente porque a realidad que hai no noso país é aquel, más ou menos un panorama a tres e será básicamente co Partido Socialista. No? Uh -huh. Os as bases do partido non verían ben que se pactase co Partido Popular. Bueno, eu creo que ningán descoñece, no, uh, en fin, eu creo que ningán descoñece que é a nosa posición, eu creo que de sempre en esta cuestión, e ¿no? dendo logo nos eu creo que ninguén, ningún votante do bloque nacionalista grego se pode equivocar o respecto nos sempre dixemos que por nos non gobernará a dereita en neste país por nós. A partir de aí, eu creo que non estamos traicionando para nada o que temos te dito anteriormente en anos pasados e tamén durante a campaña electoral, non? Chama atención que decidisen pois pues, en varios casos someter a votación ou apoio ou non ás diferentes opcións políticas de gobernabilidade. Pensa que un modelo axeitado eh vostede se refira a entrar ou non entrar nun goberno determinado. Sí. Ben, non, naturalmente, nós temos que facer un análisis a, no, e a mí me parece que a decisión que tomou o Consello Nacional é ben axustada, temos que facer un análisis tamén das problemáticas, das casuísticas locais e ver como eh actuar a partir de despois das eleccións do 22 de maio, non solamente para defender mellor os intereses eh, xerais da ciudadanía, sino tamén de trabo para intentar que o Bloque Nacionalista Galego porrecupere pues, apoio político e eu creo que esa análise local é necesaria e así se está producindo, no? E a partir de aí as decisións pois se tomarán en un sentido en outro, sabendo claramente que nin estar dentro nin estar fora é un principio inmutable, no? O caso de Vigo é inusual, cando menos, non? no caso de Vigo se corresponde a decisión que tomou eu creo que moi maioritariamente a Asamblea Local de Vigo eu estou convencido que o fixeron pensando no mellor volvo a decir para resolver os problemas dos vigueses e das viguesas e polo tanto esa decisión está aí e eu apoio plenamente non? A ver, o caso de Vigo eh, se si todo queda como está agora mesmo un apoio puntual do BNG para a investidura eh, o primeiro problema que se ve en vai ser cos orzamentos Bueno, pero vostedes sabe que unhos orzamentos non necesariamente se, teñen, se poden acordar estando dentro dun goberno, tamén se mm -hmm. poden acordar estando Un fora... Un apoio puntual para... Bueno, tamén se poden acordar estando fora del, non? Eu non sei se si sirve o exemplo do, en fin, o do Congreso dos Diputados, pero igual pode servir, no? en calquer caso no Congreso dos Diputados, a veces hai está gobernando unha forza que non ten a maioria do Congreso, chega a acordos con outras forzas políticas e hai unha gobernabilidade garantida. No? Digo, isto por si sirve de exemplo. No? Non todo o mundo conforma, todo o mundo que apoia unha determinada forza está formando parte do goberno desa forza que en ese caso ten a maioria relativa. No? E, polo tanto, eu non vexo obstáculo especial para poder acordar eh, unhos orzamentos e se pode facer, naturalmente, en ese caso, pues, a forza que está gobernando terá que ter en conta a opinión do bloque nacionalista galego, se si o considera, ¿no? Canto Urense, Está pechado o pacto? Pois pues de momento que eu hasta onde eu sei non, pero en calquer caso está están esas negociacións e ao parecer pois, avanzan en esa dirección. Non nos adiantan logo unha última hora? Non, non a teño, perdóname, pero estas alturas non a teño. <laughs> bueno, son partidarios dun, dun pacto, como propón o PP, para que gobernen cada cidade a lista máis votada? Un pacto entre O Partido tres, Popular tres. o que fai é absoluta, e sinto decirlo así, é absoluta demagosia con esa cuestión, o Partido Popular, como vostedes sabe, cando non é a lista máis votada, pois pues efectivamente establece pactos con outras forzas políticas, na pasada legislatura pois pues, basta ver por riño, en fin, condomaron unha serie de, en fin, de localidades aquí, pasa que o Partido Popular fai causa e, e además, a ver, transmito unha idea a ciudadanía que ven a ser como a lista máis votada e o que máis votos ten, non. Estamos en un sistema democrático que ten as súas reglas e aquí o que este sistema o que fai é que vostede para ter un goberno municipal en este caso, pero para ter tamén un goberno de comunidade autónoma ou para ter un goberno no Estado, vostede ten que sumar máis representantes, en fin, hai que ter unha malloría para sosteres ese goberno e entón o que non se podrá decir é eh, que a lista máis votada representa a máis cidadáns que a alianza de outras listas porque normalmente e sempre así representan a máis cidadáns que a lista máis votada, no. vamos a falar da operación Campeón, se si lle parece ben. Eh, outro día tratábamos eh outro asunto, xa tratamos eh, ontem mesmo tamén con con Pachi Vázquez. Eh, o o os Laboratorios Nubel que está Nubel, perdón, que está no centro da, da trama recibiron moitas axudas nos últimos anos. Unha delas de preto dun millón de euros foi concedida polo bipartito tendo eh, o pois, BNG posesión da carteira de industria. Uh -huh. Logo, soubose tamén, ou máis datos, que o xefe de gabinete desa mesma consellería, eh, Xo Bazarra, fora fichado para traballar en Andorra por Nupel, por unha filial de Nupel. Uh -huh. eh, Collé uno por sorpresa. No, a mí lo que me colle por sorpresa son estas cuestiones de tinta de lura. ¿no? Vamos a ver, en este momento hay una operación policial y judicial abierta sobre responsables de IGAPE de este gobierno, de este gobierno, no sobre ninguna otra cuestión. A partir de ahí, para eludir a responsabilidades que en este momento está en este gobierno, se empieza a lanzar tinta de lura, se intenta disparar efectivamente contra los anteriores. Pero mire, usted, de todas las responsabilidades anteriores que haya, que se depuren, que se depuren por la vía policial, por vía judicial naturalmente, e o demais, en este momento, hai unha operación policial sobre cargos do IGAPE vinculados ao goberno do Partido Popular, e é o único que está en marcha, e a partir de todo o demais é intentar diluir as responsabilidades votando tinta de lura. Uh, non temos tempo para máis, eh, daría ainda para uns minutos máis esta conversa. Moitísimas grazas por estar hoxe con nos. Pois moitas gracias a vostedes.